O conselleiro de Sanidade, Antonio Gómez Camaño, avanzou hoxe a constitución dun comité asesor de cribados no que van estar representados os pacientes e que vai permitir compartir información e tomar decisións sobre estrategias de mellora dos programas de detección precoz de cancro. O titular da carteira sanitaria da Xunta mantivo esta mañá un encontro de traballo cos representantes das xuntas provinciais da Asociación Española contra o Cancro en Galicia para trasladarlles información actualizada sobre os programas de cribado que se desenvolven na comunidade. Queremos avanzar con un consello asesor de cribados, ¿no? En el que, por supuesto, están representados acciones de pacientes, aparte de clínicos y aparte de administraciones sanitarias, para seguir monitorizando esto con rigor y seriedade. Dende a Asociación Española contra o Cancro sempre decimos o mismo, verdad? Que o que loitamos é porque todas as persoas teñan as mesmas ferramentas e loiten coa mesma posibilidade fronte á enfermidade. E para iso os datos son fundamentais. Temos demostrado que os datos salvan vidas. Nese sentido, o que vimos é de ter unha reunión onde a Consellería tenos explicado o avance da xestión dos datos que temos e que podemos consultar. Na Asociación Española contra o Cancro, vamos a seguir expectantes na evolución de toda esta situación. A detección precoz é un dereito fundamental dos enfermos. Para iso, unha política de cribados transparente e de calidade é tremendamente importante, non? A información completa sobre os programas de cribado de cancro en Galicia estará, ademais, a disposición do conxunto da cidadanía a través do Observatorio de Saúde Pública. Estamos a falar con todos os agentes implicados, ¿no? Con os médicos, teas científicas, por supuesto tamén con os sindicatos. Bueno, o documento un punto de salida, ¿no? De saída. Sobre ese documento habrá que traballar, ¿no? Para intentar chegar ao maior consenso posible, tendo en conta o siguiente, que temos un problema en atención primaria, un déficit moi importante de profesionais sanitarios. Iso tenemos que ajustarlo en relación a prestar a maior calidade asistencial tamén aos pacientes, ¿no? A Consellería de Sanidade non ten ningún problema en debatir un por un todos os puntos, Somos unha consellería aberta sempre ao diálogo e é o que vamos a facer.